que o Racing perdera ali, porque Ordes non gañou aínda ningún partido como visitante, pero é moi forte na casa. case que gañou todos os partidos cando xoga como local. E iso que se adiantou o Racing cun gol de Manu Barreiro, unha acción rapidísima no ataque do Racing, culminada coa calidade habitual de Manu. A gran vantaxe que ten o Racing de Ferrol, non? As individualidades. As individualidades para resolver partidos. Pero na segunda metade, ao pouco de comezar, este penalti cometido por Pérez sobre Capelo, eu creo que o penalti non admite dúbida. Que vaya por él, ademais, para derrubalo. O penalti que transforma Nacho. Non é habitual ver aos equipos da zona media-baixa, como é o caso de Ordes, con grandes goleadores. Pois ben, Nacho, este era seu gol número 11, e tamén marcou seu gol número 12, minuto 35 da segunda parte, o que mete o pase é Padín. Non estaba nada mal ese pase, e a definición non era sinxela. E o que culmina Nacho. Xa o ano pasado, o Racing de Ferrol perdera en Ordes con este mesmo resultado, 2-1, parece que Vistalegre é unha plaza maldita para o equipo departamental. Un Racing que tería unha oportunidade contra o final, pero Racing que vai a ter que seguir pelexando ata a xornada 38 para facerse coa primeira posición. Non se pode relaxar, desde logo. Había un partidazo esta xornada que podemos